Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia nunha xornada na que temos que volver falar do desafío soberanista en Cataluña, o fío do simposio España contra Cataluña, organizado por dous organismos públicos cataláns, que comeza mañá e que ven de ser denunciado ante a Fiscalía polo PP, por UPyD e por Ciutadans, alegando que esas xornadas incitan o odio. Será unha das cuestións das que falemos hoxe. En clave galega seguimos a voltas con esa reducción de deputados que propón o PP e seguimos a espera de saber que vai pasar con Carmen Iglesias, que nos vindeiros días tomará posesión do seu escano no Parlamento galego. Non sabemos se no grupo parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda ou no grupo mixto. Veremos que pasa. Son asuntos dos que falamos cos nosos convidados de hoxe, os abogados Xosé Antón López. Que tal, Xosé Antón? Benvido. E Javier Sánchez Agustino. Que tal, Javier? Hola, que tal? Benvido tamén. E o investigador social Xaime Subiela. Que tal, Xaime? Benvido. Por primeira vez nesta temporada, Sí. Non pode pasar tanto tempo. Bueno, empezamos como sempre, que temos temos ocasión en clave local. Hoxe temos temas aí da bondo. De feito, hai datos en materia aeroportuaria, non? Que din que os tres aeroportos galegos perderon no que vai de ano 277.000 pasaxeiros, aínda que novembro foi un bo mes, sobre todo un crecemento en Alvedro do 15% de pasaxeiros. É tamén un día no que se lembra que hai xustamente un ano se producía a primeira imputación da Pokémon en Santiago, a da concelleira Rebeca Domínguez. E temos tamén informacións xornalísticas en relación co caso Asunta, que é o que vos propoño para comezar. Bueno, mañá declara ante o xuíz Vázquez Taín o home cuxo perfil xenético concorda co atopado na camiseta que levaba a nena o día que faleceu. Estes días declararon policías que estiveron cos pais cando denunciaron a desaparición. Un deles dixo, por certo, que lle sorprendera que cando acudiu ao domicilio de Rosario Porto a darlle a noticia de que aparecera o cadáver, atopou que viña de dormir, non? Que lle resultou moi sorprendente. Esa tamén o que apunta o abogado de Rosario Porto, non? Que fala dunha instrucción que é unha tomadura de pelo, non? Di el, di que se modifican testemunhos para que concorden ca tese que defenden os investigadores. En fin, hai unha morea de cousas que comentar. Tamén ese expediente disciplinario aberto polo Colexio de Médicos da Coruña a ese psiquiatra que atendeu a Rosario Porto no 2009, cando ingresou no sanatorio La Robreda. En fin, unha morea de cuestións que seguramente vos chamen a atención. Non sei se hai algunha en particular pola que queredes empezar. Por exemplo, Xosé Antón, do que xa temos falado varias veces nesta mesa sobre este asunto. Non sei se queres empezar falando da defensa de Rosario Porto, que xa temos comentado un pouco a diferencia que hai, non? Entre a estrategia do abogado de Rosario Porto e a da abogada de Alfonso Basterra, non? Nada que ver un co outro, non? Pero parece que o de Rosario Porto está a buscar as ferramentas, todas as que ten, para poder axudar a súa cliente. Non sei que impresión tes ti. Bueno, eu estou convencido que a defensa do pai de rapaza tamén usa todas as ferramentas máis caladamente, non? Para facer a mellor defensa posible. Son dous tipos de defensa distintas. É certo que a defensa de Rosario Porto está levando a un terreno mediático, non? E está facendo afirmacións contundentes, non? E que en todo caso será a xustiza quen teña que probalas, porque decir que se modifican determinadas testimonios, non, a conveniencia e tal, bueno, estamos falando xa de cousas que van máis alá e que nos, polo menos eu non me encontro capacitado, verdad, para poder dar unha opinión ao respecto, porque non teño información suficiente, pero bueno, está dicindo cousas moi serias, non? En canto a psiquiatra, a min pareceme que, vamos, nunca iría un psiquiatra desos, non? Porque realmente, claro, ten razón o Moi colexio. cuestionadas as súas aparicións nos medios, efectivamente, non? Eso terá, é como se a un abogado ven alguén e anda por aí contando o seu conto, non? É dicir, hai que ter un pouquiño máis de profesionalidade, non? En un tema como isto está moi ben que lle guste salir na televisión, pero eu penso que non mediu as consecuencias desas declaracións, non? E despois, eu penso que, eu quero pensar, non? De que hai unha instrucción ben feita, non? Que hai unhas probas contundentes, non? Nesa instrucción, e que despois veremos, contrastaránse todas esas probas e verase si realmente son culpables ou non son culpables, non? Pero si é certo que, por exemplo, o tema da contaminación xenética, non, que se produce no laboratorio,
a mí non deixa de resultarme sorprendente, non? O mellor é habitual, pero realmente é algo que agardemos que non sexa é algo que habitual. distorsiona moitísimo este caso, incluso penso que abre un abano importante para a propia defensa dos pais, non? Sobre ese defeito ten que vir a declarar esa persoa que sitúan na aparte incluso pois foi condenado por unha violación e sitúanno, bueno, pois a Guardia Civil parece ser en Madrid, pero bueno, non deixa de ser algo sorprendente e, repito, a mí pareceme que abra unha vía importante de defensa neste caso para os pais. Javier, concordas? Básicamente sí, Básicamente, imagino, ¿no? Evidentemente, este asunto ten un especial atractivo mediático, non? Cando decíades que a estrategia das defensas era diferente, bueno, mediáticamente, evidentemente, é diferente a estrategia, pero xurídicamente estará por ver si verdadeiramente son ou non son diferentes, porque en todo caso, estrategias xurídicas distintas ou contrapostas pois poden, evidentemente, pois perxudicar a un a outro, non? Moi probablemente nestos casos o desexable sería que foran da man nunha mesma estrategia de defensa xurídicamente, pero bueno, estou xa aventurando moito porque en todo caso eu non son abogado de ninguén das partes e efectivamente coñecer polo miúdo pois a instrucción do sumario pois é absolutamente necesario para facer un bo plantexamento da cuestión. En todo caso, en todo asunto penal, para a acusación, o máis interesante é que a instrucción sexa clara, que non se enrede en demasía, non? E por parte das defensas, lóxicamente, sempre está como un instrumento máis das moitas posibilidades de defensa que ten unha defensa, está a de crear unha dúbida razonable, non? Entón, nun asunto penal, se xurde unha mínima dúbida razonable que poida poñer pois en tela de xuizo as acusacións, pois moi probablemente, se sabemos aquelo do principio do dereito penal de que en caso de dúbida a favor do reo, non? Por iso que as acusacións, aqueles que levan un pouco a instrucción, mesmo o xuiz, ten interese claramente en que a instrucción sexa clara, diáfana, e que non se enrede, xa digo, en demasía. Bueno, están por ver moitas cousas, non, deste asunto, hai asuntos moi oscuros que non sabemos incluso mesmo quen pode estar detrás de cada estrategia mediática. Por que? Porque este asunto xa verdadeiramente a instrucción, entendo eu que moi probablemente está rematada no esencial, non? E o asunto se está a ventilar máis na opinión pública por unha razón de interese xurídico, é dicir, os membros do xurado xa están alimentándose da información dos medios de comunicación e de algún xeito uns e outros queren pois levar ao xurado pois a esa decisión final, ou ben acusatoria, bueno, mellor dito, de culpabilidade, non? Dun veredito de culpabilidade ou ben dun veredito de inocencia. E iso se está a facer diante dos medios de comunicación. Se está a anticipar o que é o propio xuizo oral. Xa veremos logo de que maneira todo isto pode influir no xurado. O abogado xa de Rosario Porto xa dixo que o xurado xa está contaminado, é dicir, a estrategia do abogado de Rosario Porto, pois, evidentemente, é lícita crear unha dúbida razoable. Hai algún asunto oscuro que está dentro deso que digo eu, do enredo da instrucción? Moi probablemente, non? Mesmo a aparición do psiquiatra en Televisión Española é un tanto sorprendente, estará por ver quen o mandou a Televisión Española, non sei se era a Televisión Española ou outra cadena non sei se era Telecinco, Antena 3, bueno, en todo caso estará por ver quen o mandou ali, non? Porque o psiquiatra, cando lle preguntaron se estaba en condicións de falar da súa paciente, eu non daba crédito cando estaba a ver, porque eu decía, bueno, isto vulnera como mínimo a lei de protección de datos, como mínimo, non? Xa non digo, pero como mínimo xa por non ir máis interioridades, non? Esta lei de protección de datos que a todos nos sona, porque xa non entramos na confidencialidade do historial clínico, todo este tipo de cousas que tamén está legislada e normativizada. Pois, como mínimo, a lei de protección de datos. Pero a pregunta que lle fixeron se estaba en condicións de falar da súa paciente en televisión, dixo, pero sin lugar a dúbidas, que tiña plena conciencia do que estaba a facer e que estaba en plenas condicións e facultades e autorizacións para facelo. Entonces, claro, eso posto en consonancia con algo que apareceu pouco despois nos medios de comunicación de que algunha defensa se estaba a plantexar a posible cuestión psiquiátrica dunha das acusadas, pois bueno, veremos a ver en que acaba todo isto. Veremos a ver en que acaba todo isto porque é un asunto que mediáticamente está tan revolto. Logo eu,
profundizando un pouco, lendo entre líneas, porque ás veces a información que lela entre líneas, moi probablemente a instrucción este bastante máis clara do que parece cara portas afora, non? Penso que sí, porque eu teño plena confianza nas forzas e corpos de seguridade do Estado, mesmo nas instruccións dos suíces en España. En xeral, son boas instruccións. Non creo que haxa, decir, o tema mesmo do semen seguramente ten unha explicación por parte dos técnicos perfectamente plausible e aceptada por parte de calquer xurista. Por iso que aí está o tema e quizáis o máis prudente sexa esperar ao final do partido que é justamente o suizo oral. Bueno, esperou Xaime que falaran os letrados e agora, Xaime, un caso que ti recoñecías, me dicías hai un momentiño que non seguías demasiado, non? Bueno, sí, quero dicir, non, eu son un pouco proclive ao morbo, francamente. Entonces, bueno, pois creo que moito deste caso non ten que ver, digamos, coa natureza, sino co bueno, pois con esta entresacar este tipo de cousas, digamos que son, bueno, pois oscuras e todo o que poda haber detrás desto. Entón, a min o que sí me interesaba, ao fío do que decía Javier, que me parecía, bueno, non tampouco teño moito máis que decir do que comentaban eles, pero sí que me parece moi interesante a reflexión de, primeiro ver, que en este caso hai moita xente que lle gusta en as cámaras, non? Entonces, esa atracción polas cámaras fai que efectivamente, bueno, porque é a sociedade na que vivimos, quero dicir, tamén eso se alimenta, pois que personas que están anodinamente no seu traballo e que non, de repente, pois teñen unha posibilidade de trasladarse a determinados ámbitos e como isto influe despois en outros ámbitos. Isto sí que me parece unha cousa de análise non solamente pola dimensión de opinión pública, pola cuestión, digamos, social, sino tamén pola cuestión xurídica, o que decía antes Javier, non? É dicir, en que medida todo este escenario vai condicionar un xurado, é dicir, que son xente que efectivamente opera, digamos, coa cuestión dos procedementos e das normas na man, pero é bastante evidente, eu son dos que creo que científicamente está probado que non é deslindable a razón da emoción, non? É dicir, non se pode as cuestións de vínculo afectivo, de aprobar, reprobar a unha persona, de culpabilizar, de tal, de empatía con non sei quen, bueno, como todas estas estrategias mediáticas poden condicionar claramente o caso na resolución do caso. É dicir, entón, que sí que é, vamos, que ten moito fondo xurídico isto, a cuestión de que determinadas operacións mediáticas vayan máis alá do que ten que ver co esclarecemento dos casos, senón que teñen máis que ver con facer verídicas cousas que están nos medios de comunicación. Non sei se me explico. A verdade non sempre é verídica, non sei se me explico. É dicir, é bastante habitual que a veces a verdade non sexa verídica, non sexa creíble como verdade, e ao revés, cousas que son, digamos, que teñen esa halo de veracidade, non son reais, non? Entón, bueno, aquí vai ser, non entendo que vos coñecedes moito isto e sabedes que no mundo xudicial, especialmente no penal, isto sempre é un pouco así, pero claro, con toda unha cruzada mediática atravesada no asunto e con intereses efectivamente creados sobre esta cuestión, a mí me parece moi difícil deslindar isto. Non sei se brevemente queredes engadir algo ou... No que estaba dicindo con brevidade de todos, evidentemente que é difícil non contaminar un procedimento deste tipo, verdad? E a xente que vai a decidir se son culpables ou non, con todo o que está acontecendo, non? Pero eu penso que hai que ser, ou se debería ser moi prudente, non? E deixar que os acontecementos digan o que ten que decir, e é certo, en dereito a verdade non é a verdade, é o que se poda demostrar que é verdade, que é certo, non? É dicir, non, unha cousa pode ser verdade e se non se pode probar, o dereito non ten, e os xuíces non teñen a sabedoría suprema
para acertar, non? Simplemente xuzgan feitos, probas, e daí é onde teñen que decidir se con esos feitos, con esas probas, a veracidade, non? Ou a verdade moral ou que se poda ter dun feito non ten, a veces non ten por que coincidir, verdad? Co que realmente se pode probar. Bueno, pois eso é unha garantía tamén importante, non? Pero a veces pois é contraproducente, non? Sí, bueno, efectivamente, tamén é certo que no dereito penal o que un dos obxectivos, o obxectivo quizás máis fundamental do dereito penal é a búsqueda da verdade material, non? Para eso están todos os que interveñen neste procedimento, tanto aqueles que practican na instrucción como as defensas e as acusacións. E tamén outro principio tamén moi claro é que hai que demostrar a acusación e a culpabilidade, é dicir, ninguén ten que probar a súa inocencia, non? Primeiro de todo, haberá que demostrar que efectivamente un é culpable. O que tamén ten que servir este asunto tan triste desta nena de Asunta é de servirnos de lección, no? Do tratamento que se lle ten que dar este tipo de asuntos tan absolutamente sensibles e delicados para a opinión pública, porque mesmo afectan, traumatizan a opinión pública, e o tratamento creo que se lle deu non só dos medios de comunicación, mesmo na rúa, pois ás veces foi un pouco, dende o meu punto de vista, irresponsable e falto de un sentido un pouco serio do tratamento da noticia. En todo caso, porque... Se espectaculariza todo. Efectivamente. Pero estamos nesa carreira, eu non sei se... Sí, é unha carreira informativa, efectivamente, pero non só falo do tema mesmo dos medios de comunicación, senón tamén a nivel da propia sociedade, como se fixo o tratamento desto, contribuindo a propalar continuamente pois toda clase de rumoroloxía sobre as novas investigacións que iban surdindo. E ben, quizáis o máis interesante sería que non houbera apasionamento neste tipo de asuntos. Asuntos tan delicados como o da Asunta non ten que haber apasionamento por ninguén. Hai que deixar traballar aos xulgados, porque mesmo este tipo de informacións ás veces interfiren na propia instrucción do sumario. Moi probablemente, para aqueles que son profesionais da xustiza, traballar neste asunto en algún momento foi extremadamente delicado, mesmo no momento que había un secreto do sumario que foi continuamente roto por parte de algunas personas. Digo eu que aí o secreto do sumario está por riba da información, aínda que o coñeza un periodista, que o coñeza un particular, que o coñeza un das partes, non? E supoño que as filtracións viron de todas partes, porque o periodista, se non lle filtran, non ten información, efectivamente, por tanto non ten responsabilidade. Isto é como aquel que vende obxetos robados, evidentemente. O ladrón roba porque hai peristas, porque hai receptadores que están dispostos a vender o robado. Se non houbera persoas dispostas a vender o robado, evidentemente as sustraccións diminuirían moitísimo. Xaime, seguimos ou queres contar algo máis? Creo que Javier estaba pedindo un pouco imposibles, ¿no? Porque, quero dicir, que haxa, vamos a ver, que haxa asepsia, por así decirlo, a respecto deste caso, vai contra a lógica social básica, é dicir, que alguén poda pensar que os pais podan matar a unha filla, é algo que te remexe por dentro, é dicir, como humano. Entón, todo eso sumado á cuestión mediática, pois é evidente que multiplica as especulacións, pero porque é bastante imposible que non sexa así. Entón, outra cousa é que dentro desto se pode tratar de moitas formas, isto se pode tratar de moitas formas. Ahora, digamos, pensar que se debe trasladar a sociedade, digamos, a neutralidade dun xulgado, creo que non é posible nin desexable. Outra cousa é o que decíamos antes, como si somos capaces de deslindar a quen ten que tomar a decisión digamos, do barullo que hai externo. Ahora que ese tratamento social ten que habelo, creo que tamén creo que pudo ser moito máis proveitoso para o beneficio do conxunto da sociedade, da opinión pública e das propias persoas afectadas, pero tamén incluso como
na dimensión que poda ter de educativa para o conxunto da sociedade, e creo que podo ser moito mellor tratado, e por desgracia non o foi, claro. Por aí estaremos, supoño que todos de acordo. Temos que seguir, que consumimos xa moito tempo, temos outros asuntos dos que falar, imos facer unha parada en Cataluña, había días xa que non falábamos do desafío soberanista catalán, hoxe temos ocasión de facelo pola polémica creada por ese simposio que comeza mañá, que se titula España contra Cataluña, unha mirada histórica, simposio denunciado, como dicía, unha presentación polo Partido Popular de Cataluña, por UPyD, por Ciutadans, alegando que incita o odio, non? Hoxe dicía a líder do PP en Cataluña que van facer tamén eles un foro en xaneiro, en febreiro, para explicar a verdadeira historia de Cataluña e de España, non? E dicía que ese simposio que comeza mañá pois é unha ofensa para os cataláns, para os españois, e que en todo caso é ben distinta a actitude do goberno de Rajoy, que está, dicía ela, pois axudando a Cataluña a pagar as súas débedas. Bueno, eu quero empezar por aí falando dese simposio tan polémico que vai unha polémica que vai seguir, non? Porque o que nos espera nos vindeiros meses, pois xa sabemos o que é, non? Seguir falando da consulta e da pregunta que se vai facer e toda esta lea que non acabamos de atoparlle solución. Xaime Subiela, como ve este asunto de Cataluña, empezando por ese simposio? Non sei se che parece, ti que eres investigador social, poderías estar tamén ti participando como ponente nese simposio. Bueno, eu non vin moito, a verdade, a cuestión, pero sí que sei que a inaugura Josep Fontana, que hasta onde eu alcanzo é un dos historiadores máis recoñecidos da historia de España. Ten editada a máis recoñecida historia de España en 8 volumes ou algo así que existe en este momento nos circuitos académicos. Non é un ninguén, vamos. Non, o sea, é un dos mellores historiadores españoles e internacionais, o sea, é unha persona de referencia. Entón, bueno, digo, non sei exactamente tampouco quen participa ni nada, pero sí que, bueno, non me parece que sea moi afortunado, digamos, a maneira a denominación. Creo, entendo que pretendían unha provocación para reclamar a atención e desde logo conseguiron. Creo que non pretendían esta outra, digamos, este outro revulsivo de contra, porque eu creo que eso tamén contamina, son mundos contaminados, se pretendía que eso fora unha reflexión, digamos, de corte social ou académica, desde logo agora xa se acabou, pero tamén creo que, bueno, creo que eso está o debate sobre a historia, que é o que a min me parece máis interesante de toda esta cuestión, é algo que sempre está aí, o sea, debemos pensar que a historia é algo que está a historia que se estudia nas escolas, pero tamén a historia académica é algo que é moi relevante na conformación das identidades nacionais, onde sempre os estados ou os gobernos autonómicos, é dicir, sempre os poderes sempre influen sobre esa historia que se explica relacionada coa promoción dunha determinada identidade. Isto é unha constante de todos os países, o sea, si vemos aquí a historia que se explica da Península Ibérica aquí non ten nada que ver coa que se explica en Portugal, ou que se explica en Francia ten moi pouco que ver co que se explica en España sobre a Guerra de Independencia, o sea, esas cousas sempre son unha constante, e aquí tamén. Entón, eu creo que, bueno, digo que non sexa afortunado isto, pero esa lógica que está moi instalada de que aquí se ve como en Cataluña se adoctrina os nenos nunha historia tal, bueno, eu creo que eso non é real para nada, o sea, eu nego que haxa un maior adoctrinamento en Girona que en Toledo, nego de forma tallante. Entón, eu creo que eso non é así, e creo que efectivamente se está, e creo que en xeral os nacionalismos forzaron a que houvese unha comprensión da pluralidade de España e unha comprensión da complexidade do que aconteceu aquí que favoreceu o conxunto. Bueno, pois empezamos por aí, que é interesante o que apunta Xaime. A ver, Xos Antón, Javier, a vosa impresión? A ver, eu penso que concordo totalmente no que o título non é afortunado, é dicir, a confrontación de por sí para explicar algo a min nunca me parece o máis racional, non? Unha vez dito eso, penso que cal é a historia de España? Hai que contala, porque claro, é que
que os reixes católicos viñeron a Galicia e cortaron todos os olivos, mataron os nobles e foi manu militar, e así fixose España. Ora está moi ben a serie esta que hai na primeira, verdad? E verse como o que facían, é dicir, cal é a historia de España. Vamos ao século XIX, que pasaba na Primeira República, unha das primeiras constitucións que se iban a facer. Como era? Era unha España confederal. Que pasaba na Segunda? Era unha España onde había uns territorios históricos, pero isto está moi estudiado, pero estudiado non por xente nacionalista. Hai unha persona que é pai da Constitución, que se chama Herrero de Miñón, e ten un libro que fala desto, dos territorios históricos, boísimo, que o queira ler, que o lea. Qual é o problema da Constitución española? O problema da Constitución española é que hoxe os nacionalistas seguramente non lle vale, pero a xente de Madrid tampouco. Ese é o problema. Porque a Constitución española é clarita. E hai que, eu estou con Anguita nesto. Hai que cumplila. Hai que cumplir a Constitución. Que dice a Constitución? Por que a Constitución fala de nacionalidades históricas e de rexións? Será por algo. Porque non dice que Murcia é exactamente igual que Cataluña. E non estamos, que a gran perversión que se quere facer desde o xacobismo español é a seguinte, é que todos os ciudadanos teñen os mesmos dereitos. Os dereitos son dos ciudadanos. Os dereitos non son dos territorios. Oiga, é que eso non o nega ninguén. A sanidade en Murcia ten que ser como en outro lado, pero se iso nadie o nega. E o cidadano de Murcia ou o cidadano de Cantabria, verdad, ten que ter o mismo dereito que ten o cidadano de Cataluña ou o cidadano de Galicia, por suposto. Ahora ben, Galicia ten un componente, ou Cataluña neste caso, ten un componente histórico, ten unha lingua, ten unha cultura, ten un territorio. E será o que os cataláns... Pero eso na saudade de Ramón Piñeiro, clarísimo, é dicir, el decía que Galicia é unha lingua, Galicia é unha cultura, Galicia é unha paisaxe, pero sobre todo Galicia é o que os galegos queiran que seña. É dicir, pois isto será o mesmo. Cando unha sociedade ten, e non sei se os cataláns o teñen, pero cando unha sociedade ten un 80% da población que quere autodeterminarse ou quere ser independiente, é imposible paralo. E Europa ten un sitio onde verse, que é Kosovo. E cando un país unilateralmente é capaz de, porque un parlamento declara unha soberanía, verdad, dun pobo, caso Kosovo, está aí, pero eso non o fixo Cuba. Son os Estados Unidos. Non, fixo Alemania. Cuidado, O sea, entonces, que sucede? A ver, o problema e remato, e de verdad que é un tema que de verdad que ou o tratamos en serio, verdad? E entendemos que España, eu non son independentista, eu non quero marchar de España, a min síntome cómodo en España, pero eu teño clarísimo que España é unha nación, pero de nacións, é dicir, España é plurinacional, e Cataluña é unha nacional histórica. Bueno, eso hubo un debate importante cando se fixo, non? E, por exemplo, no caso de Fraga, pois non quería que se utilizase o término de nacionalidade histórica, porque el decía, nacionalidade histórica é igual a nación, e tiña razón, Entonces, España pois se componse pois de determinados territorios que teñen uns componentes específicos, verdad? Que a Constitución reconóceos como nacionalidades históricas, e xa está. E entonces, a pregunta que fago eu é, queremos modificar a Constitución española para eliminar ese concepto de nacionalidade histórica e algún máis, ou non? Ou realmente queremos integrar e construir e modificar e chegar a consensos entre todos para poder que todo o mundo se sinta cómodo en España? Ese é o gran debate. Entonces, partindo de que estou totalmente, e remato, de que estou totalmente en contra, non? De como se plantexa este foro, tamén quero decir de que temos que facer reflexións con seriedade, non facer demagoxia, pero demagoxia facémola todos. Javier Sánchez Agustino, a ver, arqué as cellas porque son moitas cousas, a ver. Vamos a ver, primeiro de todo, o que máis me chama a atención deste asunto do foro é que haxa unha fiscalía especializada en odio e discriminación en Cataluña, o cal é sumamente preocupante, non? Porque cando hai unha fiscalía especializada para reprimir o odio e a discriminación é que hai moito odio e moita discriminación. Eu pensaba que en España isto do odio e da discriminación éramos un país civilizado e que moi probablemente pois, fora unha cousa absolutamente secundaria ou terciaria mesmo
por decirlo de alguna maneira. Por iso que chamoume moito a atención, eu descoñecía que existira unha fiscalía destas características. Supoño que hai outros asuntos máis importantes para ser reprimidos por parte do Ministerio Público. Pero, bueno, efectivamente, aqueles que están na área política teñen todo o dereito do mundo a presentar este tipo de denuncias, pero, claro, o que non se pode facer é comenzar por decir que o título do foro é desafortunado e quedarse aí. E logo dar unha lección de historia e chegar aos reis católicos e porque non a homo sapiens, non? Por decirlo de alguna maneira, non? É que non é baladí o título do foro. O título do foro non é baladí. O título do foro é tremendamente importante e hai que darlle a importancia que ten. Porque eu pregunto, que pasaría se en calquera outra parte de España se fixera un foro que dixera Cataluña contra España? Se iba a quedar a xente dicindo que, bueno, é que o título é absolutamente desafortunado. Dito isto, hai que decir que a historia de Cataluña... Non. Hai que empezar polo principio. O título de foro é absolutamente desafortunado. Sendo un foro que está financiado pola Consellería de Presidencia e, por tanto, con fondos públicos, inmediatamente hai que modificar o título do foro. E non me vale que todos os representantes e todos aqueles intervintes que estén no foro sexan da maior catadura moral, histórica, mesmo intelectual para participar no foro, porque o foro nace contaminado de principio, a árbore ten o tronco contaminado por moito que teña algunha folla que este lúcida e verde. Todos aqueles que participen neste foro con ese título deberían, dende o meu punto de vista, desautorizarlo inmediatamente, non participando ou mostrando a súa discrepancia en canto ao título deste foro. Por outra banda, o que se está a dar é munición para os foros anti-independentistas e, ao mesmo tempo, botando leña ao lume a un asunto que nestes momentos estaba certamente, bueno, tranquilo, non? Tranquilo, non? Non sei se detrás de todo isto hai unha acción interesada, como decía Xaime, de buscar un pouco de protagonismo ou mesmo de reactivar ou de reavivar un debate nacionalista que é permanente porque é un tira e afloxa mesmo deliberadamente programado por parte daqueles que son nacionalistas. E logo decir que a Constitución hai nacionalidades históricas, bueno, eso cae de caixón. Algúns non. Pero as nacionalidades históricas non hai que esquecer que se deixaron igualar por debaixo. E agora hai 17 nacionalidades históricas. Non. Sí. Non. Sí. Non. Sí, porque mire, Non. cando eu estudiaba Non. a ESB, falábase de que había en España 4 idiomas e o resto eran dialectos. O sea, hai idiomas por doquier. Non, se ve que todos eran dialectos, perdona. No, perdona, pero eu estudiei... Hasta o 78 todos eran dialectos. Bueno, pero eu estudiei... Cando estudiaba na SB, o galego era un dialecto. Mire, lle vou a dicir unha editorial... Claro, que a historia de España non empeza no 36, ni no 39, empeza antes. Algúns igual pensan que a historia de España empeza no 36, pero non. Para que non haxa dúbidas de por que libros estudiei polos libros da editorial Santillana, non sospeitosos de ser de dereitas, justamente están bastante relacionados. Falaban de idiomas, falaban de linguas, de linguas, e o resto para min o galego sempre foi un dialecto. Foi un idioma toda a vida. E cando queira, no próximo programa voulle traer aquí o libro de quinto de básica, o libro de sexto de Santillana. Eu desde logo que non falaba de idioma. De Santillana eu conservo todos os meus libros de Santillana que din o que din. A ver, que remata Javier. Finalmente, para rematar. Moi mal de tempo. Non vale este tipo de títulos. Non contribúen en absoluto ao entendemento que é necesario para a comprensión desa plurinacionalidade pretendida por algúns. Non contribúen en absoluto. Están justamente nunha dirección absolutamente contraria. E eu entendo que con fondos públicos non se poden subvencionar este tipo de foros, porque incitan, como mínimo, non digo que inciten ao odio e a discriminación, porque a mellor é moito decir, pero incitan a discusión permanente, e creo que nestes momentos é o que menos necesita este debate, un debate que ten que ser, o debate das nacionalidades ten que ser un debate sosegado e de consenso, non pode ser de outra maneira, e non creo que este foro vaya por eses derroteiros. 20 segundos, que facemos parada e logo seguimos. Eu non sei se, sin entrar no título da cuestión, entrando no fondo, pero hai que entrar no título, como entraba Xosé Antón, eu creo que, a ver, aquí hai unha marea de fondo que ten que ver con a maior parte dunha sociedade que quere, que non está cómoda con unha forma de Estado. Entón, o que non se pode
é pretender que España sexa algo imposto e non querido pola maioría de unha das súas comunidades. Si optamos... Eso aínda non o sabemos. Estás dando por sentado unha cuestión. Por eso hai que preguntar. Por eso hai que preguntar. Por eso hai que preguntar, porque eu creo que sí que hai, eu creo que o que sí que se sabe, hoxe, digamos, os estudios sociolóxicos non teñen claro se a maior parte de Cataluña é independentista. Eso non está nada claro, pero o que sí está claro é que o 80% da población quere ser consultada, sexan nacionalistas, non sexan nacionalistas, quere opinar sobre como se relaciona co conxunto do Estado. E eu creo que eso é sagrado en democracia, e iso non é discutible, e é moitas das cousas que agora están salindo tamén teñen que ver con esta retroalimentación, porque hai moito anticatalanismo, moito, e nos medios, en moitos medios de comunicación de la capital del reino están abonando o odio todos os días, Facemos pausa, aproveitamos en algún momento, facemos pausa, a volta seguimos falando desta cuestión. Pequeno descanso, volvemos de contado.